Estamos a sufrir unha espiral xeralizada de altos prezos e un aumento cada día máis visível da pobreza. E as medidas que toman os gobernos non son suficientes, non son xustas, por moito que haxa en Madrid un goberno chamado de esquerdas, que exaxera que a súa propaganda as medidas que toma, ou por moito que se critiquen como moi radicais pola dereita. Que ninguén se engane. O neoliberalismo que practica o goberno resulta escaso á dereita e á ultradereita fascista do PP e de Vox. Pero, ollo, non vale lamentarse. Cando a esquerda fai a política da dereita, o resultado é que a dereita medra. Aplican e impoñen novos plans de axustes, novos recortes de dereitos que se suman a todos aqueles que fixo o Partido Popular e que este goberno aínda non derogou. Nos últimos meses temos o exemplo da última reforma das pensións, que non amplía dereitos e si amplía recortes, especialmente para as persoas traballadoras de 50 anos. Estamos, pois, ante unha regresiva reforma das pensións que se suma á última reforma laboral, na que nin recuperamos nin gañamos dereitos precisamente porque foi aprobada sen derogar as reformas laborais do 2010 e do 2012. A carestía da vida o que está a facer é agravar esta situación, pero a realidade da pobreza laboral xa existía con anterioridade. E neste ano 2023, esta data, Día do Internacionalismo Proletario, sigue marcada por unha situación de guerra en Europa, por unha guerra en Ucrania e unha brutal apoloxía do belicismo, da OTAN e da guerra como sistema de dominación aos povos. Por iso, desde a CIGA, dicimos hoxe non a guerra e chamamos ao cesamento das accións de guerra, a volta á diplomacia como única vía para a resolución deste conflito. Pero tamén condenamos o lamentável papel da Unión Europea e do Estado Español, servil títere dos Estados Unidos, e que está a servir a aumentar máis o gasto militar e o envío de armamento. Hoxe, no 1º de maio, proclamamos que defendemos unhas relacións internacionais sen subordinacións, sen explotación, sen dependencia. Reivindicamos para Galiza e para todos os povos do mundo o pleno dereito a exercer a soberanía nacional, o dereito da autodeterminación e a capacidade de decidir libremente o noso futuro. E neste contexto é un escándalo ver como capital, está tirando proveito da guerra, obtendo millonarios beneficios a causa da inflación, a conta de especular con precios de bens e produtos básicos da alimentación do conxunto do povo. Beneficios históricos que non paran de medrar na banca, nas eléctricas e nas empresas que monopolizan a distribución de alimentos. Neste contexto obsceno, os grandes anuncios feitos polo goberno de novos impostos contra estas enormes beneficios quedaron en nada ou en case nada. En cambio, sí que é verdade eses constantes chamamentos e imposición cando poden polo goberno ao chamado pacto de rentas, que sumado a un contexto onde a patronal ten secuestrada a negociación colectiva, vémonos impedidos da recuperación do poder adquisitivo dos salarios, e vemos que os salarios e as pensións públicas siguen por baixo do que establece a Carta Social Europea, pensións públicas e salario mínimo interprofesional. E o resultado, velaí, está á vista. O poder adquisitivo dos salarios neste ano é idéntico do ano 1996. Ou como o Estado español é o Estado europeo que encabeza a caída maior de salario real. E a realidade é que estas políticas económicas e sociais están a xerar desigualdade e tamén un importante avance da pobreza en Galiza, con importantes sectores agonizando. Como pode ser que o IPC en Galiza este máis alto no Estado español cando somos productores dos principais alimentos como o peixe ou do sector agrario? Como pode ser que o prezo da electricidade ou do combustível
sexa máis elevado en Galiza cando hai unha refinería na Coruña ou cando estamos vendo como se expolia os nosos recursos energéticos de forma despiadada. E está claro, o goberno de Rueda vive indolente a esta situación. Só entregado a carreira electoral de Feixóo en Madrid e, como na época de Feixóo, segue metido nunha acción de desmantelamento masivo do país, reforzando a dependencia económica e política de Galiza ao sistema español, aumentando o empobrecimento das clases populares e negándose a un desenvolvimento galego propio que garanta poder vivir e traballar dignamente na nosa terra. Un Partido Popular entregado a facilitarlle ao capital español e ao capital internacional Galiza para todo tipo de negocios. Un goberno do Partido Popular que chama a facer Galiza destino para maiores excesos dun turismo descontrolado e desordenado, e mesmo utilizando como reclamo a presencia dun monarca corrupto. E témonos que mobilizar ante a patronal, pero tamén ante os gobernos, para dar resposta a esta realidade económico-social extrema, por moita que encubran co diálogo social. E nós non imos calar, temos que denunciar a estes sindicatos que saen hoxe, 1º de maio, con discursos reivindicativos, cando están domesticados, absolutamente desmobilizados e entregados fanáticamente á conciliación e ao entreguismo ante o poder económico e ante o poder político. Pero nos hoxe voltamos a facer o mesmo chamamento que lle fixemos o pasado 10 de marzo. Que saian á rúa, que abandonen dunha vez o camiño da concertación social, que se sumen á loita e á mobilización na rúa, como fai a CIGA, como se fai en Franza, porque o conflito e a loita é o único camiño. E estamos chamados ao conflito na negociación colectiva, precisamente para recuperar o poder adquisitivo dos salarios, pero tamén que é moi importante para que non nos rouben nesas negociacións intermináveis e permanentes nas que están metidos en Madrid, nese acordo estatal de negociación colectiva, UGT, Comisións e a Patronal, abandeirado polo goberno máis progresista da historia do Estado español, negociacións nas que está en xogo realmente a imposición da moderación salarial e na que nos queren negar o dereito a poder seguir negociando os nosos dereitos, as nosas condicións de traballo e os nosos salarios de forma democrática, de forma directa en Galiza e poder desenvolver un marco galego de relacións laborais. E estamos en vísperas de varias convocatorias electorais que son unha oportunidade para cambiar esta realidade. Temos que ser conscientes que as saídas para o noso futuro pasan por apostar por forzas políticas galegas propias, auténticamente galegas, nacionalistas e de esquerdas, de teoría e de acción, que defenden os nosos intereses como clase traballadora galega e como pobo galego. E debemos seguir reclamando tamén, a través do voto, un cambio efectivo de políticas, un cambio real para a recuperación de dereitos e para a consecución de novos dereitos. Que haxa políticas de intervención pública da economía en sectores estratégicos como o sector bancario ou o sector energético, pero tamén dos mercados para poder ter dereito básico a ter pan, a ter traballo e a ter vivenda. Compañeiros e compañeiras, está moito en xogo. É por iso que neste 1º de maio chamamos a loita e a mobilización, sen medo e sen resignación, para evitar que o custe da crise recaia de novo no conxunto da clase traballadora e do pobo galego. Pero tamén loita e mobilización para forzar políticas alternativas para unha saída galega xusta da crise. Compañeiros e compañeiras, ánimo e adiante. Viva o 1º de maio. Viva a clase obreira galega. Viva Galiza Ceibe socialista.